Estudiei Administración e Dirección de Empresas aquí en Lugo, coa idea de seguir co negocio familiar que fundou meu pai no ano 1995. Just like you said. Mentres facía a carreira xa axudaba o meu pai nas tarefas administrativas, na oficina da empresa de carpintería de Madeira, especializada en pavimentos que agora dirixo. Rematados os estudios, en pleno boom da construcción, incorporeime como contable. Logo chegou a crise e houve que reorganizar a empresa. Nese momento, coa xubilación do meu pai ás portas, asumí máis responsabilidades e funcións a pé de obra. Comecei a visitar os clientes, a facer medicións, orzamentos, control de personal. Sempre tive moi boa acollida por parte da clientela, malia que non era moi habitual que unha muller desenvolvera estas labores no noso sector. Sempre predominou o respeto nese sentido. O feito de dirixir a miña propia empresa facilita a conciliación laboral e familiar. Teño máis flexibilidade, por exemplo, cos horarios, aínda que moitas veces sexa tamén a costa de aumentar a miña carga de traballo. No noso sector seguimos a ser moi poucas mulleres, tanto nos cargos directivos como a nivel de operarias. É certo que cada vez hai máis arquitectas técnicas, decoradoras, pero sigue habendo unha carencia absoluta de mulleres nos ámbitos, por exemplo, como da fontanería, da pintura, da albañilería, da electricidade. Tamén é certo que no noso sector, o da construcción en especial, hai pouca man de obra, tamén a nivel masculino. E ese é un dos problemas que temos agora. Independentemente do sexo, eu animaría a todo o mundo a tomar iniciativas e incorporarse a empresas do noso sector.